Ola, moi boas tardes, queridos amigos e amigas ointes, benvidos a Todo está nos libros, este programa de divulgación cultural onde cada vez que nos achegamos pois a fin de semana ou algún que outro rato de lecer, queremos que aproveiten moi ben ese tempo e para nós o mellor xeito de facelo é tendo un bo libro nas mans. Nesta tarefa de recomendar boa lectura levamos nela xa dende hai moitos anos e sempre contamos coa colaboura inestimable do Servizo Público das Bibliotecas de Oleiros. Hoxe temos outro lado do fío telefónico dende a Biblioteca Central Rialeda de Perillo, pois a autoridade máxima, a nosa bibliotecaria Mariluz Corral. Mariluz, boa tarde, benvida. Hola, boas tardes. Bueno, pois tócanos xa comezar a recomendar vos libros neste tempo xa de outono e nun tempo onde xa sabemos, ademais, gañadora do Nobel de Literatura, pero tócanos de entrada comezar a recomendar lectura os máis novos da casa. Por onde imos? Por público infantil ou xuvenil? Pois por público infantil. Moi ben, pois adiante. Ben, pois o libro que vou a recomendar hoxe titúlase O lobo de area, escrito por Asa Lin, ilustrado por María Elina, traducido ao galego por Antón Lado e publicado na editorial Calandraca no ano 2019, o ano pasado. Asa Lin é unha escritora sueca de literatura infantil e juvenil que recibiu o premio Nils Holgersson outorgado polas bibliotecas de Suecia no ano 2003 con esta obra. E María Elina é unha ilustradora arxentina e estamos ante unha obra moi ben editada, como xa nos ten habituados Calandraca, cunhas fermosas e delicadas ilustracións que nos fala dunha nena, Zacarina, que vive cos seus pais nunha casa á beira do mar, pero a veces séntese sola e abúrrese. Debido a que seus pais están moi ocupados e para paliar o seu aburrimento invéntase un amigo imaginario ao que denomina o lobo de area. E con el vai vivir diferentes aventuras. Zacarina quería bañarse no mar, pero non tiña permiso de seu pai e el tampouco baixaba con ela á praia, unhas veces porque estaba lendo o xornal, outras porque non podía polo traballo. Ante isto, decide preguntarlle ao lobo de area o motivo polo que seu pai ten que ler o xornal. Ao que o lobo lle responde que é que está enfeitizado, que seu pai está hipnotizado polo xornal. Pasa moito, pasa moito. E isto non lle gusta nada a nena, porque normal. Ela non quería un papá atrapado a un periódico para o resto da súa vida. Ora están atrapados nos móviles, pero en fin, pasan esas cousas. Este amigo, o lobo de area, tamén lle axudará a comprender diversas emocións, como por exemplo o enfado, a ira, pero tamén a amizade, a tenrura. A obra consta de 15 capítulos, con títulos tan suxestivos como Non fan máis que traballar e traballar, ou Quen necesita a Zacarina. E segundo imos lendo e participamos nas distintas aventuras, tamén vemos a soidade desta rapaza a que seus pais non lle prestan moita atención e como ela se aburre. É unha obra que nos fala do amor á lectura, da relación aos pais e fillos, que está escrita con moito humor e cunha linguaxe moi cuidada, e é un libro que temos en todas as bibliotecas de Oleiros e que recomendamos para nenas e nenos a partir de 8 anos aproximadamente. Perfecto, pois temos xa a nosa primeira recomendación feita e agora tocalle xa o turno aos adultos. Que lle recomendamos a elas e a eles? Ben, pois para mozas, mozos, adultas e adultos, o libro que vou a recomendar titúlase Outra vida por vivir. Está escrito por Teodor Kallifátides, bueno, non sei se se pronuncia así porque é un apellido grego. Non, claro, son complicados, son moi complicados, certo. É publicado en Galaxia Gutenberg. Foi publicado originalmente en 2018 e en español en 2019, así que é unha obra bastante reciente. Teodor Kallifátides é un escritor nacido no ano 1938, é un inmigrante grego en Suecia,
E o libro que recomendamos hoxe foi escrito originariamente en grego, pero pode decirse que este autor escreve principalmente en sueco. Ajá. Vive en Suecia desde o ano 1964, ali estudou filosofía e traballou como profesor na Universidade de Estocolmo entre os anos 1969 a 1972, despois deixouno para dirixir a revista literaria Bonniers e despois dedicouse principalmente a escribir. Nas bibliotecas de Oleiros temos só este libro deste autor, porque en España ata esta publicación non era un escritor moi coñecido. A súa primeira obra, publicada en 1969, foi de poesía, pero o seu recoñecemento é principalmente polas súas novelas, e por ela recibeu diversos premios, e podemos decir que suele tocar temas como ser grego no estranxeiro, a liberdade de expresión, etc. O libro que recomendo hoxe, Outra vida por vivir, é unha obra, un pequeno relato, solamente ten 153 páxinas, léese moi pronto. Léese ben. Sí, facilísimo, facilísimo, pero hai que pensar, facilísimo con respecto ás páxinas. Daquela hai que releer, entonces, non? Sí, ou ir pensando, ir reflexionando, que nos presenta as súas reflexións, as reflexións deste escritor sobre literatura, sobre democracia, sobre os idiomas, sobre a emigración, sobre a memoria. Vemos como vai presentando cuestións importantes e as vai analizando segundo o seu punto de vista. Kallifatides, ao cumprir 75 anos, está bloqueado, non é capaz de seguir escribindo, levaba 50 anos escribindo nun idioma adoptado, que el agora consideraba que xa non lle servía porque xa non tiña ideas. Entonces, el comprara un estudo para donde iba a escribir, desde que se decidira dedicarse solo a escribir, pero agora, como non era capaz de escribir, pois decidiu vendelo, e a editorial continuaba ofrecéndolle adiantos económicos para que escribira, pero el non tiña nada que contar, ou iso era o que pensaba, ata que decide volver a Grecia, e no 2015 fai unha viaxe a Grecia, e de aí nace esta obra. Ademais, esta obra é contraria ás demais porque está escrita originalmente en grego. Algo que a este autor non lle gustaba nada era, cando iba a dar unha conferencia ou presentar algún libro ou así, que lle preguntaban que tería sido da súa vida se non marchara de Grecia, quen sería, a que se dedicaría, se os seus libros foran traducidos ao grego, se tiveran éxito en Grecia. Non lle gustaban nada estas preguntas, di que ademais que o molestaban. El está convencido de que se vivira en Grecia tamén sería escritor. Cando marchou de Grecia, seu pai deulle o seguinte consello: non esquezas quen és. Algo que el procurou seguir, pero non ao pé da letra, porque seguindo o dito antigo de que ninguén atravesa un ancho río sen mollarse os pés, el recoñece que recibiu diversas influencias e que as súas opinións e conviccións variaron. Outra pregunta recurrente que lle facían tamén era se arrepentía de ter emigrado, ao que el contestaba sempre que non se arrepentía, pero que preferiría non ter que emigrar, non? Claro. Nesta obra fala dos cambios sociais producidos en Suecia ao longo dos anos, di que non soporta ver a Suecia como de ser un país de xustiza social e solidariedade foi enredándose nos tentáculos do comercio, como se privatizou o ensino, como se privatizou a asistencia médica, e di que esa nova Suecia non nos representa. Tamén fala en varias páxinas da liberdade de expresión, comenta que a súa avoa non era xornalista nin filósofa, pero que sempre decía que as palabras non teñen osos, pero que si os rompen. Sabía que as palabras podían facer moito dano. Entonces, el dinos textualmente que si queremos entendernos unos a otros, ante todo debemos aceptar que el otro existe y que es probable que crean cosas distintas de las que creemos nosotros. En una relación de igualdad no hay sino derechos recíprocos y obligaciones recíprocas. Respétame para que te respete y escúchame
para que te escuche. Tamén comenta sobre as liberdades democráticas, como Suecia non conseguiu quedar fora desa deriva economicista provocada pola globalización, que significaba que o capital internacional podía facer o que quixera e onde quixera. Tamén fala da pobreza. Nunha viaxe que fai a Grecia, dinos que ese país atravesara por moitos momentos críticos, e nesta última, na do 2015, cando máis o puido comprobar, pero que nada podía compararse co empobrecemento moral dos últimos tempos, de como era ninguneado ese país, como a crise económica era visible, a pobreza estaba á vista, e di como a xente pensa que los pobres habían dejado de ser personas para convertirse en un problema. Pídese responsabilidades a quen se afoga por non saber nadar, en vez de condenar a quen pode axudalo e non o fai. Poderías seguir comentando os numerosos temas que tocas, xa vedes que son moi interesantes. Sí, variados. Sí, pero creo que como mostra xa se pode ver como vai esta obra, ¿no? Onde témola? Témola na Biblioteca Rialeda, na de Santa Cruz e na de Dorneda. E poden levar en préstamo para a casa. Penso que é un libro moi interesante e, bueno, polas páxinas que ten, lese pronto, despois depende das reflexións que queira facer cada un con ela. Que a lo mellor incluso hai que relelo, non? Para dicir, a ver, como isto, non? Claro, porque, bueno, el vai, por exemplo, fala moito do seu país, di que nunca vira a Grecia metida nesa deriva, non? Un país tan desbastado, que nunca vira, bueno, que el tiña visto a pobreza ou a indixencia, a pobreza en Grecia, pero non a indixencia, non? E que, claro, desde o momento en que temos medo dos demais e que os demais teñen medo de ti, mal asunto. Pois aí está, que se convirte nun problema, non? Mariluz, hoxe temos contacontos en Nós, ás 6:30, con Ana Facchini. Como se nos presenta a vindeira semana? Bueno, pois, como ben dixeches, hoxe temos contacontos en Nós, coa obra Tanto conta tanto, para nenos e nenas maiores de 4 anos, e para a semana que ven son contos nas bibliotecas nas que os temos, son todos para nenos e nenas de 3 a 5 anos. Entonces teremos en Santa Cruz, Soledad Felloza, o día 14, con As aventuras de Cornelio. En Rialeda, en Perillo, na Biblioteca Rialeda, o xoves 15, con Fátima Fernández, co contacontos Kikiriki. E o venres 16 de outubro, en Mera, con Ramiro Neira, con o contacontos titulado Outono, sempre ás 6:30 da tarde, e que saben que teñen que apuntarse, porque como as plazas son tan limitadas... Agora son moi pouquiñas, non? Claro, a causa da pandemia, claro, son moi pouquiñas plazas, porque puxemos entre neno e neno a separación interpersonal, para que non, bueno, nos intentamos que non haxa problemas de contagios, ni nada deso, aparte que seguimos os protocolos, ¿no? E entonces, pois, claro, houbo que disminuir as plazas. Bueno, tamén che quería decirvos que queremos comenzar coas tertulias literarias unha vez máis, tanto na Biblioteca Rialeda como na de Santa Cruz. A inscripción comeza o mércores 14 de outubro. En Rialeda xa, bueno, como abre máis cedo, xa poden empezar a chamar por teléfono a vir pola biblioteca desde as 8:15 e en Santa Cruz desde as 10 da mañá. En calquera das dúas bibliotecas poden inscribirse no horario da biblioteca tanto por teléfono como personalmente. E cando se empezará? En novembro? E vas a empezar en Perillo o día 28 de outubro, vai ser un grupo, e o día 4 van ser os outros grupos, e en Santa Cruz o día 27 nunhos grupos e o día 3 outros grupos, pero a finais de mes explicar, sí, a final de mes, como vai ser. Antes os grupos eran 20 personas por grupo, pero agora non podemos ter 20 personas por grupo. Entonces, en cada unha das bibliotecas vamos a facer 4 grupos.
Polo tanto, cambiamos o horario e reducimos o tempo. Vai haber cada mércores 2 grupos, un ás 5:30 e outro ás 7 en Rialeda, e en Santa Cruz un ás 5 e outro ás 6:30. Entonces a xente que se apunte ten que elexir hora. Claro. Ten que elexir a hora que lle veña máis axeitada. E estes clubs de lectura antes tiñan, duraban máis tempo, agora van a durar 75 minutos. E decirvos que, poden inscribirse todas as persoas maiores de 16 anos, as sesións son quincenales e, duran hasta xuño do ano que ven, que se comentan distintos xéneros literarios, pero principalmente narrativa, e que se procura o lado formativo a vez que lúdico, non? E que o principal obxectivo que perseguimos é ler, e que as persoas que veñen que gocen da literatura como un desenvolvemento da capacidade de creación e comunicación, e o que queremos é que compartan ideas, que reflexionen sobre diferentes temas e enriquecernos entre todos cos distintos puntos de vista. Ou seja, que a partir do mércores 14 de outubro que estean moi atentos para inscribirse, non? Porque as prazas voan. Aí está, a xente que este interesada que chame por teléfono ou que se acerca a alguna das bibliotecas o antes posible, porque por outro, eu non sei como sucederá este ano, pero outros anos ao mediodía as plazas de Rialeda xa estaban cubertas. Mamaíña. E entonces, claro, a xente que non se demore, porque senón ao millor pois non quedan plazas, claro. Si ven que o teléfono está sempre comunicando é porque outra xente está chamando e se está apuntando, non é por outro motivo. Efectivamente. Bueno, pois Mariluz, o único que nos resta é lembrar os títulos que recomendamos hoxe para que os nosos ointes tomen boa nota deles e vos lo pidan, que tedes un expositor fantástico en Rialeda, por exemplo, e xa despedimos. Pois ben, para nenos e nenas a partir de 8 anos aproximadamente, O lobo de area, de Asa Lin, que o hai en todas as bibliotecas. Para mozas, mozos, adultas e adultos, Outra vida por vivir, de Teodor Callifátides, unha obra corta pero moi interesante. Pois Mariluz, moitísimas grazas polas recomendacións, por toda esta información e quedamos xa en vindeiros programas, de acordo? De acordo, gracias a vos. Veña, unha aperta. Unha aperta.